A educación é un valor social que nos iguala a todos. Donde está o profesional que fixo posible chegar aí? Donde está a empresa? De onde veu ese profesional? Que é a educación, non? Pois a educación tamén é Galicia de calidade, as empresas tamén son Galicia de calidade e o produto final, para min, por suposto, tamén non é. Non? Hoxe en día, na universidade, tes a opción dunha matrícula gratuita. Eu creo que o alumnado hoxe en día ten moitísimas posibilidades que lle van a ofrecer formarse, chamar a diferentes portas. O que necesita é ganas e non estancarse. Eu creo que é importante que os nenos teñan claro que non hai límites. O que vos dicides antes, en Galicia as matrículas son gratuitas e poden ser o que queiran ser. Non hai ningún problema en ser panadeiro ou ser astronauta. É o mesmo. O que tens que ser feliz e creer no que faz. En Galicia a industria estáse creando todo tipo de actividades. O que ten que ter a persoa é saber onde quere ir ou polo menos soñar. Persoas con inquedanzas. Eso é. Ser indomables, non ter límites e querer sempre máis. Eso é Galicia calidade.